Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Son xa moitas as miñas interpretacións dos traballos que todos os que colaboran na nosa revista Nós, a xente do redor, regalades en cada número e que elaboro poñendo voz nestas madrugadas. E polo tanto son moitas as emocións que cada un dises traballos provocan en min. Pero a de hoxe e a que me corresponderá mañá de madrugada son para min de especial consideración e difíciles de expresar sin bágoas nos meus ollos, xa que van dirixidas á miña compañeira de vida, nada menos que por ises seres que con tanto amor fomos quen de crear ela e máis eu fai xa tantos anos. Hoxe serán as verbas do noso fillo Miguel, as que tentarei poñer voz sen bágoas. O que máis sinto é que ela non as poida disfrutar, aínda que xa llas leín. Bótote de menos. Non son moi dado á arte nin aos artificios. Son xornalista e trato de contar as cousas con honestidade, tal e como as vexo e as sinto. Por iso, cando me pediron que escribise sobre a miña nai, decidín facelo en primeira persoa desde o punto de vista do neno que era e que sigo sendo. Cando comecei a darlle voltas a que podría contar, algo que en toda circunstancia debe ser un reto para calquera fillo, decateime de que estaba a pensar nela en pasado. Nunca sufrín a perda de alguén realmente próximo a min. Non sei o que é vivir o do por un ser querido, máis alá do que vin desde unha distancia prudencial cando tuven que enfrontarme ao trago de acompañar nese momento a algunha persona que si me importa. E aínda así, vou ao tanatorio ou ao funeral a regañadentes. Nesas circunstancias adoito pensar en como reaccionarei eu cando me toque a min recibir os pésames e os acompaño no sentimento. E ultimamente penso moito niso cando me atopo neste tipo de trances. Falo da miña nai en pasado porque aínda que non a enterrei aínda, sei que xa non está conmigo. É terrible, pero é así. O seu corpo e, sobre todo, o seu sorriso é o pouco que queda dela. Ver unha muller formidable como era sufrindo un final tan injusto é moi difícil de soportar, porque para quen non a coñecera a tempo, o que digo podería parecer unha opinión parcial, pero dúbido que existise, que exista ou que vaya a existir unha muller tan perfecta como ela. A pesar das innumerables dificultades as que, como ela, a pesar de innumerables dificultades as que tivo que facer fronte ao longo da súa vida, foi un exemplo en todos os ámbitos. Doe pensar agora coa súa mente apagada que no seu momento era coñecida na sucursal bancaria na que traballaba por saberse de corrido o número de conta de todos os clientes habituais da oficina. É unha anécdota, pero é algo que me impresionou desde pequeniño, e que era impresionante vela desenvolverse perfectamente en todos os ámbitos da súa vida, sendo resolutiva, eficaz e áxil, pero tamén empática e sempre alegre. Era un modelo a seguir e ás veces un listón demasiado difícil de acadar, pero sempre estaba ali para erguerme se caía e para animarme a volver a saltar cando quería presumir de min e aínda lembraba todo tipo de anécdotas. Ela adoitaba contarlle a xente que de pequeno decía que me mirase ao espello e que dixese de min mesmo
es o máis guapo e o máis listo do mundo. Cando relataba esa historia, remataba dicindo entre risas, e creeuno. E, en certo modo, si o creín. Son xornalista porque ela me esporeou a seguir sempre o meu propio camiño, e ese foi o que escollín. Ela sempre foi a miña lectora, máis fiel e voraz, sempre buscando nas noticias como a miña asignatura para lelas de cabo a rabo. Ao escribir gustábame pensar que ao día seguinte ela pasaría as páxinas ata atopar o meu nome. Cando o Alzheimer comenzou a devorar a súa mente, pero aínda lle daba tregua, lía as miñas informacións varias veces nun mesmo día, como si fose a primeira. Así ata que a enfermidade xa non lle permitía nin sequera ler. Sinto, mamá, pero xa nada volverá a ser o mesmo. Para min, sabendo que non che podo dar esa alegría. Ver Miguel Ascón en negro sobre blanco. Gracias, fillo.